por estar aquí. Deciros que estou moi honrada de representar a Mos no Parlamento de Galicia. Pena que non podamos estar máis, pero as condicións que estamos a atravesar sabemos que non nos lo permite. Como xa sabedes, a petición viume dada da man da nosa alcaldesa, de Nidia, que personalmente así o transmitiu o presidente Alberto Núñez Feijóo. A ela teño que agradecerlle a confianza depositada na miña persona para tal cargo. Gracias, Nidia. Traballaremos por Mos. Estou orgullosa de ser a primeira muller parlamentaria de Mos e da comarca na Cámara Galega. Defenderei os seus intereses e os de toda a comarca, pero tamén son consciente da responsabilidade que este cargo conleva. Atopei un bo ambiente de traballo, pese ás lóxicas discrepancias políticas, pero o respeto existe. Me sinto moi honrada porque non é nada máis gratificante que traballar por os teus veciños e veciñas, sempre con lealtade. Ca lealtade da promesa que fixen na Cámara e a lealtade que os nosos veciños e veciñas me demostraron nas urnas. Non pode, nin será de outro xeito. Traballarei polo ben de Mos, pola súa unidade e polo seu beneficio. Traballarei polo que Mos se merece. Remato xa dicíndoos que me tedes aquí para o que precisedes, sempre buscando o bo facer para Mos. Volvo a daros as gracias por estar aquí hoxe comigo e remato desexándovos un feliz ano 2021 que veña cargado de saúde para vos e para os vosos. Saúde para os nosos veciños e veciñas e saúde para todos os galegos e galegas. Bien.